Esta é a pregunta que nos facemos hoxe. Levar a man o peto e ver canto levamos en riba. A media da eurozona rolda os 59 euros. España está un chisco por riba, porque nos na carteira habitualmente levamos uns 60 euros. E por moito que o uso da tarxeta vaya gañando terreo ano a ano, en España 6 de cada 10 pagos seguen facéndose en metálico. Somos os cuartos de Europa que máis o utilizamos. En Países Baixos, ollo, por exemplo, chama a atención que só 2 de cada 10 persoas, unha de cada 5 segue utilizando e manexando efectivo. Que usemos máis carto, din os expertos que ten que ver con aspectos culturais e sociais. Pero os novos, no pago entre persoas, o favorito é o Bizum. Damos boa fe, porque aquí no peto non levamos nada. Os que prefiren o diñeiro físico non se fían hoxe en día dos sistemas digitais. Pago en tarxeta ou en efectivo? En España e no resto da eurozona, o máis común é recorrer a billetes e moedas. Sempre efectivo. E se pagamos sempre con tarjeta, chegará a desaparecer o efectivo. É o sistema de pago habitual en 14 dos 20 países que comparten o euro e representan algo máis da metade das transaccións globais. Facelo con tarxeta é cada vez máis frecuente, din que tamén é máis eficaz e rápido. La ventaja de la tarjeta es que es más cómoda, es sacarle y ya pagas al momento, el efectivo tienes que andar con moneditas. Con tarxeta ou con móvil directamente, porque é máis práctico. Non tens que andar con cartos, nin te equivocas, nin miras o total ali, pos o móvil e xa está. Mais en tarxeta, pois que é máis cómodo. Equivocome menos nas voltas, sin estar esperando que che den voltas ni nada, pois é máis rápido e máis efectivo. Ambos os métodos de pago conviven porque aínda segue sendo común levar algo de cartos para gastos pequenos. Deberás pagar máis en efectivo que en tarjeta, estamos máis controlados. Pero, bueno, é a comodidade de non andar con moito efectivo. Menos de 50 euros non levo, a verdad. E outras veces vou sin nada. Sempre levo, pero levo 10 euros, 20 como máximo. Por o café de media mañá. A confianza na moeda, o costume e o control dos gastos son algúns dos aspectos valorados por quen paga en efectivo. E a tarjeta podes gastar o que ti non queres. E entonces, co efectivo, vas todo seguro. En España, 98% dos pagos realízanse en efectivo, fronte ao 88% que o fai con tarxetas. O móvil fanse 4 de cada 10 transaccións.